Miguel Vázquez Freire é, moitos xa o coñeceredes, é profesor de filosofía. Pero é algo máis que un profesor de filosofía, é un home de letras, pero non a antigua, sino unha persoa de mente aberta, de intereses moi diversos, un home que non responde ao estereotipo, ao chiste de profesor de filosofía. É unha persoa que vai sempre por diante do programa, pero sin perder a programación. Coñecémolo como profesor e escritor de libros de narrativa e de ensayo. Tamén foi director da revista Colciño e codirector da colección Berlín de Edicións Xerais de Galicia. Foi promotor de P de Imaxe e de Nova Escola Galega, forma parte do Consello Editorial da Revista Galega de Educación, é integrante dos grupos de didáctica da filosofía en Xergo e Nesos, colabora como crítico e comentarista de literatura infantil en diversas publicacións, como a Revista Galega de Educación, non só de literatura infantil, sino que vos recomendo o seu último artículo sobre videoxogos, que me pareceu interesantísimo, pero moitos outros. En cadernos de pedagogía, CLIG, El Urogallo, nas páxinas culturais e educativas de Voz de Galicia e Fara do Vigo. E eu recordáballe hoxe a primeira vez que o escoitei, hai moitos anos, falando de ilustración. Eu aprendín moitísimo aquel día sobre a historia da ilustración e sobre as distintas escolas de ilustración. Desde aquelas foi tamén das primeiras persoas que escoitei falar de alfabetización audiovisual e cinematográfica, de videoxogos e incorporalos ao seu labor docente. Por lo tanto, estamos falando de multialfabetizacións, que é precisamente un tema no que as bibliotecas escolares de Galicia levan moitos anos embarcadas. Este ano, o lema de Bibliotecas Escolares de Galicia é aprender a pensar coa biblioteca escolar. En este contexto, ninguén mellor que Miguel para nos falar de ler para pensar e das estrategias para que a mocidade lea libros de filosofía. Miguel, por favor. Bueno, boas tardes. Primeiro de todo, naturalmente, agradecer que me teñan convidado. Eu creo que é unha honra a que non sei moi ben se vou estar á altura. Eu quixera tamén empezar por agradecer o traballo da asesoría de bibliotecas escolares. A mí me parece moi importante que unha cousa que se está facendo ben, e eu creo que son dos programas que levan unha trayectoria indiscutiblemente positiva, exitosa, pase o que pase, con cambios de goberno e estas cousas, siga sendo respetado e siga continuando a facer ese labor que é o que aquí vos reúne a todos, o que permite que aquí vos reúnades a todos. Non sempre pasa eso, é dicir, máis ben que estamos afeitos a ver que acontecen outras cousas, non? Que cada vez que cambia o goberno ten que poñer os seus e entón a continuidade que é necesaria no ensino público dos traballos se resinte. Eu, polo tanto, quero aquí sumarme ao agradecimento a Cristina Novoa e aos compañeiros do equipo da asesoría de bibliotecas e felicitarvos por este traballo ben feito que levan anos facendo. E agradecerlles que, como profesor de filosofía, agradecerlles que este ano escollan eso de aprender a pensar, non? Andamos os profes de filosofía en plan militante, reivindicativo, eu diría que non por razóns corporativas, senón por razóns de que a ausencia da filosofía no currículum escolar, e de algo deso falarei nesta charla, se resinte todo o sistema educativo. A filosofía axuda, decía un compañeiro dos que máis se ten mobilizado, e é un eslogan que me gustou, axuda a amoblar a cabeza, a colocar as ideas, organizalas, estruturalas. Entonces,
como profe de filosofía, pois moitas gracias á Asesoría de Bibliotecas de ter escollido este lema. Bueno, vamos a empezar, e empezo dunha forma moi inmodesta, como vedes, non? Aí está a miña foto, o sea que eu empezo poñéndome eu a min mesmo, non? Pero quero darlle a volta, isto que aparece así como un chisco inmodesto, quero que se vexa precisamente como modestia polo seguinte, porque eu que quero anunciar, non estou moi seguro, non? Acabo de xubilarme, e realmente non estou moi seguro de ter conseguido grandes éxitos na miña trayectoria, non? Eu creo que teño casi, ou sin casi, as miñas dúbidas que tiña ao principio. E o que vou a mostrar aquí é un, digamos, recordatorio de algunhas das experiencias que fun amoreando nestes máis de 40 anos que teño dado clases, non? E empezo con isto, que é a frase que casi sempre empezaba o curso, non? A filosofía é moi difícil, lle decía aos rapaces, cuidado, preparaos, que a filosofía é moi difícil. Pero tendes a sorte de que os profesores de filosofía, en cambio, procuramos facer as cousas fáciles, facilitar as cousas, e iso é o que explica que, ao final, os suspensos en unha clase tan difícil como a clase de filosofía non sean tan numerosos como acontece en outras clases de outras materias, non vamos a dicir cales, que son moi difíciles, non? E, bueno, eu partiría dese lema, non? Como sei que logo me meto en digresións e me podo perder, eu apoiaréme na lectura moitas veces, ainda que procurarei para non cansar demasiado facer esa lectura dunha forma un pouco flexible, non? Ese reto, como facer fácil o difícil, é o que encerra, creo eu, o principal problema ao que nos enfrontamos, non só os profesores de filosofía, sino todo o profesorado en calquera materia no contexto dunha educación democrática. Educación democrática que aspira a dirixirse a todo alumnado co obxecto de formar cidadáns e non só seleccionar para formar élites. Como veredes, este é un dos eixos contextuales no que eu quero situar a miña charla. A solución a este reto, sen dúbida, en filosofía, ábrese a un perigo que reiteradamente se ten sinalado, o da simplificación e banalización da propia filosofía. Eu son moi consciente de que é posible que algún colega por aí pense que algunhas das cousas que aquí se din pois poden pecar ou favorecer esa caída nese peligro, non? Son aqueles que pensan que calquera simplificación da evidente complexidade do discurso filosófico equivale a traizoar a esencia mesma da filosofía. E eu supoño que eso tamén pode pasar en outras materias, non? No caso da filosofía, sen dúbida, os que así pensan poden atopar na propia tradición filosófica voces moi ben autorizadas nas que apoiarse. Por exemplo, aquí recollo unha cita da República de Platón, en que Platón di que hai que ir facendo a selección, o modelo de Platón é unha escola pública, unha escola controlada polo Estado, e a selección é de tal modo que os estudios de filosofía superiores, que son os estudios que el chama de dialéctica, só se poden entrar unha vez cumpridos os 30 anos. De maneira que estamos a facer nós, os que estamos pretendendo ensinar filosofía cos adolescentes? Pois quizá estamos pecando do que Platón neste outro texto, continuo casi do anterior, advirte de non cuidar desta precaución, non? E el non ter en conta que si os metemos, di el, na dialéctica, nos estudios dialécticos, ao final, os adolescentes que o que lles encante é andar levando a contraria en vez de asumir ese traballo de forma rigurosa, o convirte nun xogo.
un xogo de refutarse uns a outros e uns a outros levarse a contraria. Carecendo polo tanto, da madurez necesaria, os rapaces poden pecar en eso, e eu digo que é difícil negar ao sabio ateniense que esas características cas que el define a adolescencia da súa época non son moi diferentes das que podemos atopar nos alumnos actuales, na adolescencia actual. Mesmo ben pode dicirse que cas redes sociales, esa inclinación a contradecir outras opinións polo simple gusto de xogar a opoñérense, incluso se poden estar incrementando. Si isto di Platón, vexamos o que di Nietzsche nun célebre texto sobre o sistema educativo alemán da época. Como vedes aquí, precisamente, o que el critica, veremos que será unha das cousas que eu vou a defender. A pretensión de que o adolescente poda desenvolver a súa propia opinión é un absurdo. Os adolescentes, o que hai que facer con eles é habitualos a unha ríxida obediencia baixo o dominio do senio. É dicir, son modelos de escolas elitistas que alguén podría pensar que en un contexto dunha sociedade democrática como a nosa xa ninguén defende. E é certo que os defensores dunha escola democrática inclusiva tamén podemos encontrar outras voces ben diferentes, por exemplo, a filósofa estadounidense Martha Nussbaum, que foi gañadora do Premio Príncipe de Asturias de Humanidades, esta foto é o día que recolleu o premio, ten sinalado que esa oposición entre unha escola elitista e selectiva, que é a que defendían Platón e Nietzsche, é unha dirixida a producir cidadáns libres, é un debate aínda vivo na actualidade. Evidentemente, a escola selectiva xa non se vai a justificar en base a criterios segregadores abertos, baseados na existencia de almas superiores e almas inferiores, como facía Platón, ou na teoría aristocrática do senio, como facía Nietzsche, porque resultan abertamente contradictorios co igualitarismo democrático. O habitual é que esa justificación adopte a forma de un procedimento exclusivamente, con apariencia exclusivamente técnica e académica. Na base, garántese a igualdade de oportunidades mediante a escolarización obrigatoria, mais, a medida que imos ascendendo, nos distintos niveis, o propio sistema educativo irá seleccionando aos individuos de acordo cas súas diferencias de capacidades e aptitudes. É un modelo que non é moi diferente do que propoñía Platón, pero que eu incluso diría que Platón, no seu modelo, garantía a equidade en esa selección en maior grado ao que se está de facto garantizándose na sociedade contemporánea, porque seguramente moitos de vós saberedes que o modelo de Platón era un modelo de unha escola pública, un modelo de comunidade dos rapaces, en que ninguén sabía quen era o pai, quen era a nai deses rapaces, que todos estaban escolarizados en unha única escola do Estado, e entón aí non había nin favoritismos, nin era posible ningún tipo de prelación de un sobre outro porque era fillo de tal ou fillo de cal, non? Era fillo de todos, non? Que sucede hoxe? O que sucede hoxe é que, aplicando ese criterio aparentemente técnico, como sinalan reiteradamente os estudos sociolóxicos, a selección escolar conclúe reproducindo a división social. Os fillos e fillas dos ricos acaban completando sempre estudos universitarios. Quen non superan a etapa de escolarización obrigatoria son sempre as clases desfavorecidas. Como di Martha Nussbaum, é moi doado construir unha educación
para facer élites homoxéneas. Realmente, o difícil é preparar a xente de orixes moi diferentes para unha complexa cidadanía universal. Afrontar esa dificultade é justamente a exigencia dunha educación democrática. A pensadora americana se alienta que a filosofía pode e debe xogar un papel esencial na formación de cidadáns libres e comprometidos cos ideais democráticos. Compre ter en conta neste punto que precisamente, curiosamente, o sistema educativo americano non ten materia de filosofía no currículo generalizado do ensino non universitario. A educación en filosofía se dá solamente en determinados departamentos e xa nos estudios universitarios. E posiblemente non por casualidade, precisamente ali aparece Matthew Lehman defendendo a filosofía para nenos e a propia Martha Nussbaum en este libro que reiteradamente estou citando pon o exemplo da filosofía para nenos como un modelo de educación na filosofía transversal que é conveniente para conseguir justamente ese objetivo dunha educación democrática. Bueno, aquí hai unha cita un pouco larga de Martha Nussbaum, da que me interesa sobre todo salientar que o aspecto do perigo dunha educación que o que considera, o que pon como obxectivo prioritario é unha formación exclusivamente en función de intereses económicos, en función de un modelo de capacitación técnica dos ensinados, dos educandos, non? E di Martha Nussbaum, mais con iso desvalorizan a nosa democracia. Impiden que se faga tan reflexiva e inclusiva como debería ser. A xente que nunca ten aprendido a usar a razón e a imaginación para ingresar nun mundo máis amplo, capaz de acoller distintas culturas, grupos e ideas, empobrécense, persoal e políticamente, malia a exitosa que poida ser a súa preparación profesional. Bueno, cando un pensa na elección como presidente dun millonario megalómano, egocéntrico, ignorante, machista e racista, é difícil non ver en esta frase que aquí recollo do libro de Martha Nussbaum, que é un libro do ano 2001, pois unha auténtica profecía. Sería catastrófico. Bueno, ca elección do señor Trump, a catástrofe xa se ten producido. Mas eu diría que este fenómeno, o fenómeno da elección democrática de figuras como o actual presidente de Estados Unidos, ou tamén todo canto se fala dos populismos, que a miúdo se utiliza como un espantallo para condenar tanto a esquerda como a dereita todo o que se afasta dun determinado esquema prefixado. En eso non imos a entrar agora, pero é certo que hai un determinado concepto de populismo que pode ser preocupante, porque populismo é o señor Trump, está a ser esgrimido, curiosamente, non para pedir, como eu creo que habría que facer, máis democracia, senón, ao contrario, para evocar perigosamente unha regresión neoaristocrática para cal o sistema educativo serviría como legitimador aséptico, que é un papel que, en boa medida, ven tendo realizado desde sempre o sistema educativo, desde que se produce a ampliación da ensinanza obrigatoria. Traio 3 libros de referencia, a escola a ensinanza da ignorancia dun filósofo francés, Jean-Claude Michéat, ou o libro de Maria Vargas Llosa, La civilización del espectáculo, porque coinciden en acusar as reformas educativas do vello sistema, en España nomeadamente o que foi no seu momento a LOSE,
de estar favorecendo a perda dos grandes saberes clásicos, de ser responsables da irrupción dunha cultura do espectáculo, unha cultura na que, como xa denunciara anteriormente outro filósofo francés, Alain Finkielkraut, a final televisada dun evento deportivo ten máis valor que a estrea dunha sinfonía interpretada pola mellor orquesta. Entón, reivindicarase desde esta perspectiva o retorno aos vellos ideais da educación tradicional, falarse da cultura do esforzo, refrendada polo éxito nos exámenes, incremento de probas selectivas ou a recuperación da autoridade dos docentes. Figuras todas elas que se presentan como si estas reformas educativas novas estuveran provocando que se abandonase nas prácticas escolares, cando non é certo, todos sabemos que non é certo que teñan desaparecido os exámenes, non é certo que teña desaparecido a autoridade do profesorado, non somos, non me canso de insistir, non somos precisamente os profesores e profesoras os culpables do abandono da cultura do esforzo. Hai que mirar a outro lado, quizá a televisión, non? Pero non os profesores, non? Bueno, non é este o lugar para analizar a fondo esta problemática, mais que a mí me interesa situar o meu enfoque dentro deste contexto. Quero deixar claro, por lo tanto, dende o primeiro momento, que a proposta que aquí se expón, baseada, como decía antes, na miña propia práctica, e que non pretende máis autoridade que esa práctica, cos seus éxitos e os fracasos, se insire sen reparos nunha aposta por ese ensino comprensivo e inclusivo, comprometido ca ampliación democrática do acceso ao saber, que rexeita calquera priorismo, segundo o cal necesariamente a maioría do noso alumnado ten que fracasar. Un ensino que reclama do profesorado unha atitude moi diferente daquela que era ata agora predominante, e especialmente entre o profesorado de secundaria, segundo a cal a súa función sería transmitir os coñecimentos en forma de verdades xa dadas, recollidas nos libros de texto oficiais que o alumnado deberá reproducir se quere seguir subindo de nivel, é dicir, ese ensino bancario que defendía, que criticaba, con razón, Paulo Freire. A nova actitude que se reclama do profesorado según este modelo, implica a disposición para descender sempre a situación de partida do alumnado e desde ela acompañalo no seu proceso de ascenso progresivo. Implica aceptar que o profesorado xa non pode nin debe ser contemplado como o depositario privilexiado duns saberes que xa están definitivamente precisados, senón un guía disposto a orientar os alumnos e alumnas na procura de instrumentos e referencias mediante os cales eles e elas construan críticamente o seu propio universo de saberes. E para isto a filosofía, defendo, constitúe unha ferramenta privilexiada a diferenza das áreas científicas. Non porque nas áreas científicas non teña que estar tamén a dimensión crítica debe ser transversal en todas as áreas, pero é certo que, sobre todo nas ciencias chamadas así, moitas veces duras, non? Nas ciencias da natureza, sobre todo onde hai un paradigma unificado, forte e claro, é máis fácil que as materias se presten a ser impartidas de forma dogmática. Esta é a verdade, é o que di a ciencia actualmente, non hai nada que debater. Tal cousa, simplemente en filosofía é imposible. Non se pode, a filosofía non se presta a facer afirmaciones dese tipo e, polo tanto, a apertura crítica é consustancial á súa propia esencia. Bueno, con este preámbulo, creo que estamos en disposicións de entrar en algunhas propostas de estrategias. E empezando por desmontar un tópico, non? Que se escoita moito, non? Isto de que os rapaces non leen, non? Eu vos convido a ler a encuesta de hábitos e prácticas culturales que edita o Ministerio de Educación todos os anos e comprobaredes que isto non é certo. É dicir, realmente o que se produce é
unha lenta, pero unha progresiva ampliación dos hábitos lectores entre o alumnado adolescente, que realmente non constitúe unha maioría, os adolescentes que son, pero que nunca o constituíu. É dicir, sempre os adolescentes que son lectores, os adolescentes que son grandes lectores, que son lectores espontáneos, que non leen os libros que lle poñen, sempre foron poucos. E polos datos que se recollen en estes estudos, son máis hoxe do que eran antes. Justamente por eso, porque espontáneamente o adolescente non se pon a leer, non é un dos seus ámbitos preferentes, mayoritariamente, de intereses, por eso se fan as campañas de animación á lectura. Eu teño participado en moitas destas campañas, dirixidas tanto a primeiros lectores como á consolidación do hábito lector entre os adolescentes. E sempre veño insistindo en que a clave consiste en atopar o libro que, por así decir, está destinado a cada quen. Eu diría, hai un libro que está esperando por ese rapaz. E a clave está en saber escoller cal é ese libro. Presumo que todos sodes lectores, lectoras, e se facedes o esforzo veredes que efectivamente todos podemos dicir un ou varios libros que foron claves na nosa afición, que estaban ali no momento oportuno, no momento decisivo, non? Para convertirnos en lectores máis ou menos apasionados, non? Claro, esa é a regla de partida, a regla básica de partida, saber escoller o libro en función dos rapaces. Claro, para eso o profesor e a profesora debe coñecer ben a bibliografía disponible. Debe ser el mismo un gran lector e debe coñecer ben aos seus alumnos. Porque senón, esa correlación entre un e outro non se vai poder facer, non? Pero iso non é o habitual, moitas veces. O habitual é establecer unha lista de libros que, idealmente, todo o alumnado debería ler. É dicir, poñer unha lista fixa de libros, os libros que hai que ler. Coincida ou non coincida cos intereses desos lectores. Iso a mí me parece que é un primeiro error que compre correxir, non? Que fago eu? Por poñer algúns exemplos, non? Por exemplo, me encontrei con alumnado inmigrante. Que fago co alumnado inmigrante? Por exemplo, me encontrei con alumnos árabes. E entón, que fixen? Buscar textos de filosofía árabe que foron para eles un descubrimento. De repente descubriron que a cultura árabe era importantísima na tradición da historia da filosofía. Claro, no currículum oficial a filosofía árabe non existe prácticamente. Hai unha alusión ao averroísmo latino que podes utilizar para falar de Averroes, pero realmente a filosofía árabe, que ademais na tradición española é tan importante, non? É dicir, Averroes é un filósofo cordobés, debería estar presente, pero non o está, non? E entón eu de repente lle digo, mira, aquí tes, isto é unha tradición cultural árabe, a tradición cultural da filosofía árabe medieval. Pero non solamente eso, tamén lle suxiro lectura de textos contemporáneos, non? Como o libro de Fátima Mernissi, que é unha autora marroquí interesantísima, non? E para eles un punto de vista que non ten absolutamente nada que ver cos integrismos, non? Ou Eduard Said, co seu libro Orientalismo, que é unha visión de como en Occidente reconstruyen Oriente a súa idea, non? Falsifican a realidade do Oriente para facer un Oriente a medida dos intereses de Occidente, non? Esas lecturas aos rapaces lle deron unha visión da súa propia cultura absolutamente renovada. E despois, además, teñen unha charla en que presentan o resultado das súas lecturas. Raramente leen un libro íntegro, eu lle selecciono
os acompaño na búsqueda da selección dese texto, e o presentan despois a clase. E esa presentación á clase tamén é moi importante para destruir presuizos. A cultura árabe non é a religión, é algo máis, bastantes máis cosas que a religión, non? Ou alumnos de conservatorio, alumnos de conservatorio que a música, bueno, en filosofía hai toda unha tradición de filosofía e música moi interesante, non? Todo o debate Nietzsche-Wagner, non? Este libro maravilloso de Eugenio Trías. Bueno, estos rapaces ainda me chaman agora, acabaron os estudios aí 2 cursos e ainda me chaman agora porque queren seguir traballando sobre Wagner, agora están traballando Wagner e Verdi, e unha perspectiva filosófica. Bueno, isto, ou os que son aficionados aos videoxogos. Os videoxogos, eu non xogo a videoxogos, pero traballo moito cos rapaces cos videoxogos, non só en clase de filosofía, máis en clases de educación para a cidadanía, e agora alternativa de religión, non? E que é o que descubro aí? Os rapaces presentáronme os videoxogos na aula, eles mesmos presentan e fan un análise a partir dun esquema que eu lles propoño, que fundamentalmente está centrado en 2 variantes, a presencia de violencia e a presencia de roles sexistas, non? O resultado a min me ten horrorizado aínda agora, non? Pero non se trata de que eu me horrorice e digo, oi, que cousa máis mala, se trata de que sea un descubrimento que les fan. Entón, eu busco bibliografía, libros incluso que de alguna forma son atractivos para eles, porque lle descubren outras líneas de tipo de videoxogos distintos dos videoxogos de tirar e matar, non? E aí temos outra. Podía citar máis, non? Podía citar o tema da violencia de xénero sempre dá pauta a descubrir rapazas que están especialmente sensibilizadas. Por desgracia, non tantos rapaces, casi sempre rapazas. E entonces me dá a oportunidade a poñer a disposición delas os libros de filosofía feminista, que é unha das correntes máis vivas e máis activas na filosofía contemporánea, non? Cando hai rapaces activistas, non é moi frecuente, pero de repente este último ano tiña rapaces activistas de sindicato de estudiantes, bueno, pues as súas inquietudes son políticas, entón a esos rapaces hai que darlles libros sobre filosofía política, hai que leer con eles textos de filosofía política, incluso diríamos gustos e tendencias moi acomodaticios que parecen contrarios ao pensamento crítico, non? De repente rapazas, pues eso que lles encanta el shopping e o consumismo, bueno, pues vamos a darlles un libro que critica o consumismo para que lean e reflexionen sobre él. Non se trata de que eu lle diga, oye, que malo é o consumismo, se trata de que eles lean e cheguen ás súas propias conclusiones, non? Por lo tanto, isto me parece clave. Non se trata de soltar unha lista, aínda que, obviamente, é certo que na elección de títulos a presión do currículum vai xogar tamén un papel, como logo veremos, non? Pero esa presión do currículum pode e creo que debe contemplarse dunha forma ampla, non restringida, co cal o espectro de posibilidades que se abre é moito máis rico, non? Eu diría que con estas cousas pasa con filosofía e diríamos eventualmente con casi calquera materia, pasa algo parecido ao que pasa ca literatura, que é o eixo de referencia en todas as campañas de animación á lectura, non? É ben coñecido, non? É un tópico, non? Falar de que forzar a lectura precoz do Quixote ten contribuído tanto ao rexeite da obra de Cervantes e ao rexeite da afección á lectura. Bueno, en filosofía podría decirse o mismo, non? Se nos empeñamos en que os rapaces se lean a metafísica de Aristóteles e se lean a crítica da razón pura, podemos correr facilmente o perigo de facer que os rapaces odien a filosofía, en vez de que a amen, que é do que se trata, non? A alternativa lexítima en literatura adoita ser selección de fragmentos, especialmente escollidos, e por outra parte incluso recorrer a boas
adaptacións, ademais de non desprezar obras que non formando parte do currículum responden ao gusto e aos intereses espontáneos da propia rapazada. Isto é ámbito extenso da literatura para infancia e para mocidade, onde se están producindo títulos moi interesantes e de unha calidade literaria aceptable, cando mínimo. Pois ben, eu creo que no caso da filosofía debería afrontarse de xeito semellante. A primeira opción, a dos fragmentos, en realidad é xa, en boa medida, dominante nas aulas. E algo despois terei que falar, porque eu creo que esa práctica do recurso sistemático ao fragmento ten os seus inconvenientes, dos que algo tamén falarei, non? A segunda, o da adaptación, bueno, pois é o que en filosofía chamamos libros de divulgación, non? Sería o equivalente á función dos libros de divulgación. E claro, aquí hai un debate de novo moi vivo, non? Que remite ao que anteriormente xa dixen, non? Sobre ata que punto a filosofía, como en xeral toda a alta cultura, pode realmente difundirse sin perder algunhas das súas virtudes principales que a constitúen, non? Ese foi un debate moi vivo da época ilustrada. De feito, os ilustrados son quen se propoñen difundir por primeira vez os saberes entre toda a población sin exclusión, considerando que o acceso a eses saberes é un dereito universal e, polo tanto, poñéndose en contra do apriorismo segundo o cal o pobo, inevitablemente, é ignorante e ese será un presuicio clasista que hai que combater. Bueno, a ver como fago para darlle un poquinho máis de rapidez a isto, non? Como digo, ese debate opuso a Kant e a Mendelssohn e foi un debate que, en términos académicos, ganou Kant, evidentemente, non? E Kant era contrario á filosofía popular, porque decía precisamente eso, que a filosofía popular non era xa filosofía, non? Pero tamén podemos recorrer a outro tipo de referentes, non? Por exemplo, Diderot. Diderot, o gran promotor da enciclopedia, fala expresamente de hai que facer unha filosofía popular. E di, contra os que din que nunca se vai a poder a alcance do común dos espíritus, di, se o din, imos amosarlles que ignoran o que se pode conseguir como método, é dicir, aquilo que xa decía Descartes, non? De unha escritura clara frente a ese hermetismo que algúns acaban confundindo ca boa filosofía e o costume prolongado, que é o acceso á educación. Eu decía, eu sacaba aquí a colación ao propio Platón, porque o propio Platón en algún momento fala de que aos adolescentes hai que darlles unha filosofía adaptada a eles. Claro, non é a dialéctica, pero fala en a propia República. En isto se repara menos. Adoita citarse moito de que hasta os 30 anos, pero repárase menos en que el di. E cal é esa filosofía adaptada? Os mitos, son os mitos platónicos, non? Entón, eu defendo que nós debemos recorrer aos mitos do noso tempo. O noso tempo é un tempo desencantado, decía Max Weber, un tempo no que a modernidade perdeu a confianza e a creenza no valor dos mitos tradicionais, os mitos religiosos, non? Pero o mito, defenden moitos autores, sigue sendo necesario para complementar ese saber frío e racional que predomina na ciencia e na filosofía. Habría que decir a filosofía predominantemente, a filosofía que predomina na academia, non toda a filosofía, non? O mito que é un relato con personaxes concretos que acontece en un lugar concreto, en un tempo concreto,
representa os propios enigmas que preocupan a humanidade na súa propia manifestación, por así decir, emocionalmente cargada. E aquí eu teria que falar algo da importancia das emocións que non vou ter tempo de facer. Solamente, bueno, aquí teña unha referencia a Steiner. Steiner fala de que os dous únicos mitos que a modernidade ten incorporado é o mito de Fausto, que é o que está a vosa esquerda, e o mito de Don Juan. Eu non falaría o mito en un sentido tan restrictivo. Eu falaría do mito dos relatos populares, o mito do cine, por exemplo. Unha experiencia sumamente interesante a que teño realizado cos rapaces a partir do traballo que a película Matrix, que está chea de elementos filosóficos enormemente ricos. Alguén podría dicir, pero eso é cine. Bueno, está claro que a estas alturas todos creemos e comprendemos que a biblioteca ten que ter un espacio para a cinemateca, a videoteca, ten que ter un espacio para a banda deseñada, a vedeteca, pero que además se pode traballar co cine e a televisión, por exemplo, como teño feito con esta experiencia que me ten dado un resultado extraordinario. Hai un episodio dos Simpson, que é unha serie de televisión moi querida por os rapaces, que funciona moi ben cos rapaces, non? Que se chama Salvando ao cerebro de Lisa, non? Que é realmente unha reflexión sobre a República dos sabios de Platón. Este libro, Los Simpson y la filosofía, me sirve para propoñer un traballo. Que fago? Poño un fragmento dese episodio, leemos, os rapaces poden escoller libremente leer algunha destas cosas. Todos teñen que escoller algo destos. E todas estas lecturas teñen que estar preparadas por algún para o debate. Hai rapaces que escollerán leer un fragmento do libro Sétimo da República, rapaces que leerán La historia de la República de Platón de Simón Barnum, rapaces que leerán o artículo do libro de Los Simpson. E a partir dese momento se pon o debate. Eu sei que en libros como La historia de la República de Platón, de Simon Blanburg, bueno, teñen un pouso académico que ninguén vai a discutir. Sin embargo, se discuten máis libros como estes. Bueno, eu volvo a decir o que dixen antes, hai que lelos, e o profesor terá que decidir. Son libros moi irregulares, son ensaios que fan profesores de filosofía, teñen moito éxito en Estados Unidos, ahora se están editando tamén en castelán, e son ensaios moi irregulares, hai algúns moi interesantes, que se trata de que ti os lees como profesor e decides cal é o que pode ser útil. E eu teño traballado con moitos e con resultados interesantes, non? Eu decía que o fragmento, o recurrir ao fragmento ten un perigo, e o perigo é convertir os nosos autores en caricaturas, non? É como cando eu me encontro por aí un exalumno e me dice, profesor de filosofía, e para demostrarme canto se acorda, dice, Platón, a cova, Descartes, penso, logo existo, Kant, suicios sintéticos a priori. E se queda tan ancho, non? Como se a filosofía fora unha especie de concurso de decir frases célebres e bonitas, ou orixinais, non? E non a procura da verdade, non? Por eso, eu incluo sempre a obriga dunha lectura completa. En primeiro de filosofía, en historia da filosofía, agora en cuarto de filosofía, que é unha optativa nova, os rapaces teñen que ler un texto íntegro. Entón, lle dou para escoller textos que son breves e que responden a intereses distintos, o cual, bueno, pues, o rapaz máis interesado polo tema do amor, pues, pode buscar o banquete, non? Eu dedico unha clase enteira a explicar o contido destes libros. Por exemplo, en esta lista non está O Príncipe de Maquiavelo, que é un dos que me ten máis éxito, non? Entre outras cosas porque é pequeniño, isto tamén é importante na escolla que fan, todo hai que decilo. E realmente dá moito xogo, non? Claro, cando me cambiou o currículum en historia, pois caeu. Vou acabando. 5 minutos temos aí, Ben, estas son
as instruccións que lle daba para os resumos. Isto é importante, non? Porque moitas veces, para saber que leen, o que se fai é as típicas fichas. E as fichas parecen orientadas a ser unha especie de trampa, a ver se cachamos ao rapaz, non? Entón, a ver, memorizar tal cousa, tal... Eso non me interesa absolutamente. Eles me teñen que facer un breve ensayo de un mínimo de 2 follas, recollendo un mínimo para ir para arriba, recollendo as ideas principais, seguindo estas instruccións que eu lle dou. Ese ensayo onde ti vas a decir si compartes, si non compartes e por qué. Isto é fundamental. Traballos de investigación, anda por aí Eva, e cando vexo os traballos de investigación que Eva fai cos seus alumnos, non me atrevo eu a chamarlles investigación, pero como lle chamaba antes, sigo lle chamando. Non ten a pretensión dunha gran investigación académica, non? Senón que o que se trata de que todos eles escollan un tema que lles interesa. Aquí sí que o currículum xa non é dominante. E precisamente vou poñer un exemplo. Que pasa? Aquí temos exemplos de investigación que poño alumnas en algúns casos ao lado. Por qué? Porque curiosamente a marca de xénero aparece. Se vos fixades que escollen as alumnas e que escollen os alumnos, eu non sei como combater eso, pero ao final aparece, claro. É dicir, os dos videoxogos é sempre casi predominante rapaces. O tema do amor domina máis nas rapazas, non? Bueno, eso tamén é algo que deberíamos traballar, que eu intento traballar de alguna forma, pero son temas que escollen eles. Que pasa se un rapaz, e isto me ocurriu, un grupo de rapaces van e me dice, queremos estudiar as psicofonías. Bueno, eu aí soltelle o seguinte, a primeira vez que me propuseron un tema paranormal destos. E dixe, mira, isto da paranormalidade é unha pseudociencia, vale? Entón, aplicando o criterio de Kant, o valor filosófico é ontolóxico, que pode ser relativo ao que hai, o que é, e no plano empírico é o que di a ciencia. No plano moral, o tipo de criterio é distinto. No plano estético, é o que é valioso dende o punto de vista da arte e da beleza. Pois ben, a parapsicoloxía non é unha ciencia, é unha pseudociencia. Por tanto, dende ese punto de vista, acabouse o valor. Dende o punto de vista o ámbito ético, hai probas das fraudes que se teñen feito por parte de hipotéticos experimentos parapsicolóxicos. E dende o punto de vista estético, que crees que che digan? Unha horterada. Pumba, solto e así. Bueno, que pasa se a pesar de todo queren seguir adiante? Que sigan. Pero entonces terán que leerme a Popper e a Bunge, donde se ven as condiciones de investigación de unha metodoloxía científica e terán que contrastar as cuestiones de as supostas psicofonías con as exigencias do método científico según Popper e Bunge. Pois podo asegurar que foi unha experiencia moi bonita, moi interesante, non? Concluiría co faladoiro filosófico. O faladoiro filosófico en que consiste? Bueno, e o faladoiro é unha discusión sobre temas que tamén escollen eles, e entón, primeiro, eu anuncio o día do faladoiro, que é normalmente un mércoles ou un xoves por mes. Debe haber alumnado que se comprometa na presentación dos textos, que os selecciono eu. A sesión comeza ca exposición de media hora e a media hora restante debate aberto entre todos. 5 últimos minutos para decidir o tema seguinte. Isto o facemos na biblioteca, porque, ademais, cando eu procuro que os textos estean na biblioteca e eles os podan consultar. Aquí tendes unha lista dos temas entre o curso pasado e o curso anterior que foron traballados mes a mes. Como digo, o primeiro normalmente o presento eu e últimamente tiña que ver cas propostas da Olimpiada Filosófica e os demais os van propoñendo eles. E logo eu presento os textos sobre os que deben traballar. Como vedes, non son solamente textos estrictamente filosóficos, hai moitos textos de carácter sociolóxico, hai incluso acceso a Wikipedia, artículos de prensa. Isto
foi un debate moi interesante porque aproveitamos para traer a Mercedes Expósito a presentar o seu libro no Instituto e dou lugar a un debate moi rico e finalmente o de Amor e Filosofía, que tamén foi sumamente interesante. Bueno, había algunha cousiña sobre a avaliación que prescindo dela. Vale. Pois, moitas grazas, Miguel. Moitas grazas por adaptarte tamén o tempo.